ano pasado tamén estuvemos Valdeorras, que foi a creación do destino SITEC para este seu destino, que xunto con os 10 entregados do 2024 este ano son 13 os que vamos facer agora, xa completan un número de 23. Entre os distinguidos predomina, por o que observamos, a oferta privada. Creo que é bo que a oferta privada este aí e que este impulsando, especialmente en materia de alojamentos singulares, pero cabe destacar tamén unha oferta complementaria moi singular, de guías locales, de guías turísticos, de natureza, os coveiros, Patricia tamén, a alcaldesa de Larouco, os coveiros, e por suposto as bodegas que son visitables, e eso saben moi ben os da ruta do Viño, que tuve asisto a algunha reunión con eles, e bueno, o traballo estáse a ver, son distinguidos, e a propia asociación, como digo, da ruta do Viño de Valdeorras. O que pode en valor que a articulación e a colaboración, sí, Cecilio, a colaboración e a cooperación, como dicimos sempre, cando hai colaboración e cooperación interinstitucional, entre institucións públicas e privadas, ou solo públicas ou solo privadas, pero en este caso entre institucións públicas e privadas, os obxectivos sempre se acadan máis facilmente, pero dunha maneira ademais máis eficiente.